Benvidos ao Tupper Club, un exclusivo club onde só caben os padais máis refinados. Quen chamará agora? Sim! Por que me chaman este home? Hola, Alex, que tal estás, home? Alex, agora mesmo, a ver que quere. Tres das nosas celebrities loitarán por facerse co ouro. A choia esta, o cartílago vai igual, vale? Que nadie o nota. Non sei cal é máis grande, Dios mío, con cal poño. A ver, que non quero despistarme, porque depois vou a perder. Si, necesito outra cosa. Os participantes non saberán contra quen compiten ata que se vexan as caras. Quen son os meus contrincantes? Desta boca non sae nada.